Ernesto, Bernardo, onde se sitúan os locais de xogo? Onde se queren instalar sempre estes locais? Pois a súa localización non é algo que se lixa o show, hai que telo en conta. Hai, dunha banda, uns criterios legais, non se poden abrir preto de colexios, de centros sanitarios ou de espazos especialmente sensibles, e despois hai criterios económicos, que son os que marcan realmente o mapa destes locais de xogo. As empresas buscan zonas con moito paso de xente, onde o negocio poida funcionar todo o día e, sobre todo, onde o alugueiro non sexa demasiado alto. E aquí aparece a clave. En moitos lugares, os locais de xogo concéntranse máis en barrios con menor renda. Por qué? Pois porque o alugueiro é máis barato, hai menos presión veciñal para frear aperturas e, ás veces, menos alternativas dun lecer, dun ocio estruturado. Ademais, en contextos de renda baixa, algunhas persoas ven o xogo como unha oportunidade de mellorar económicamente, o que aumenta a demanda. No caso de Galicia, a día de hoxe hai 2 casinos, un está na Illa da Toxa, no Grove, e outro está na cidade da Coruña, 11 bingos, 115 salóns de xogo, 40 casas de apostas e máis de 11.600 máquinas comecartos en bares e locais de hostalería. Galicia leva anos limitando novas aperturas. De feito, dende 2019 só pode facerse por concurso público, o de abrir un local de xogo, e o xogo presencial baixou do 53% en 2022 ao 37% en 2024, o ano pasado. Pero a preocupación segue aí. Unhas 38.000 persoas teñen xogo de risco de dependencia, e 1.700 están inscritas no rexistro de prohibidos. En Ourense, por exemplo, hai unha máquina de xogo por cada 493 habitantes, é unha das taxas máis altas de toda España. Pero hoxe imos deternos en Santiago de Compostela, na súa zona nova, na zona nova da capital. Ali existe preocupación entre os pais duns escolares pola apertura dun local de xogo, segundo denuncian, ás portas do centro educativo Padín. Si, así é, atopámonos en pleno ensanche de Santiago nun centro onde entran e saen cada día centos de rapaces. Por iso quixemos vir aquí a falar cunha das nais que por privacidade prefire non sair nas nosas cámaras. Moi bo día. Que é o que está acontecendo aquí? Pois que nos van a abrir un casino aí ao lado do colexio, temos menores, algúns deles non o aparentan porque xa son nenos de 16 anos grandes e formados, bueno, pois a inquedanza que pode supor eso. Pois como vos enterache desde que algo non ia ben de todo? Pois nada, cando empezaron as obras, pois o típico que facemos todos os veciños, ai, mira, van a abrir algo, pois imos ver, no momento en que poñen o cartel e pon Tiger Gaming, pois, claro, buscas eso en internet, é unha casa de apostas. Cal foi a resposta dos pais nese momento? Pois inquedanza total, preocupación, porque, claro, está moi preto do colexio. Entón, pois, claro, controlar iso. Hai nenos aquí que entran e saen solos todos os días. Entonces, que faz? Como os controlas? Como controlas que non vayan a ese sitio? Estando tan cerquiña, xa teñen moitos estímulos e poslle luces de neón. Pero que é o que máis os preocupa a vos? O tipo de xente que poida atraer, o tipo de negocio que se poida desenvolver dentro ou a proximidade do centro? Pois todo, a verdade é que todo, porque a proximidade do centro está moi cerca dos nosos nenos, hai moi fácil acceso, tes que estar constantemente controlando, convertes a xente en policía de barrio que non se quere, e encima, pois eso, a xente que poida entrar no ambiente dos teus fillos. Ti falas en calidade de nai, pero tamén en calidade de veciña, é dicir, é unha preocupación que non só afecta aos pais dos nenos deste colexio, senón tamén aos veciños do barrio. Afecta moito aos veciños do barrio, porque xa o barrio non está no seu millor momento, precisamente, temos moitísimos focos de conflicto, e un máis. Pois moitísimas grazas por atendernos. Dende o equipo do termómetro quixemos tamén poñernos en contacto co Concello de Santiago. Afirman que de momento ese local ten aprobado unha licencia de bar e ata que a actividade comece non poden comezar as actuacións por parte do Concello. Grazas, Rocío. Claro, esa é a versión do Concello. Patricia, os pais temen, bueno, pois que se este xestando aí un local de apostas, basicamente. Lóxicamente, o que pasa é que Galicia aprobou unha lei de xogo, Rocío, que é moi taxante con este tipo de aperturas e que di que non pode haber ningún local destas características a menos de 300 metros dun centro escolar ou dun instituto. Si isto se está a incumprir, ese local, en canto abra as portas, quedará inmediatamente clausurado. O sea, eu entendo, eu son
son nai, entendo a inquedanza que teñen esos pais, pero tamén que en canto abra as portas e se ve que efectivamente un local de apostas vanllo a clausurar e non vai a... Tamén os menores non teñen acceso a esos locales, tampouco poden Pero acceder simplemente Pero por velos, inquietante, non. aí nos contaba Bernardo onde se sitúa. Claro, simplemente é que non poden nin estar preto dos colexios, lóxicamente non poden entrar porque son menores de idade, pero nin siquiera por esa estética de que son normalmente teñen colores chamativos, bueno, son locales atractivos. Eu quero, non poden estar preto. desde logo, hai que cumplir a lei. O sea, a lei di que efectivamente a menos de 300 metros non pode haber ningún tipo de ese local, pero tamén é certo que é tranquilidade porque, en fin, por moito que este, aunque sexa unha semana antes de que o clausuren aberto, os menores non poden entrar, nin ese, nin ningún, pero eu sino este importante cerca ou non porque, este cerca. sí, pero eu sino importante, eu creo, na liña do que dicía Patricia, que ao final estes locais saben perfectamente onde teñen caldo de cultivo de clientes e, curiosamente, Sosantón adoita ser en barrios, digamos, de clase media baixa e intentando captar futuros clientes, normalizando a súa presenza. Eu penso que somos un pouco hipócritas nesto, no tema do xogo, porque a ludopatía é un problema grave. E, sin embargo, en cualquier sitio hai apostas. No fútbol son continuas as apostas e dos partidos. Incluso hai equipos de fútbol que levan a publicidade do xogo, é dicir, e non pasa nada. Entonces, eu penso que un casino non van a montar, non, porque, bueno, non deberían, pero os bares hasta teñen varias facetas. Unha é dúas máquinas, as máquinas tragaperras de toda a vida, que poden estar nos bares, e pois de 2 a 10 teñen que ter unha licencia e todo eso. Pero eu penso que aí hai un debate que a sociedade ten que dar, polo menos é o que penso eu con respecto ao xogo. E claro, e non se quere dar ese debate. E estamos vendo moitísimos nenos e moitísimas nenas que sí están xogando e que sí teñen problemas dese tipo. En apostas, porque ahora apostase todo, e xa non digo en países, por exemplo, como Inglaterra, ¿no? Ou Estados Unidos. Sí, pero bueno, esas medidas pasan pues, por evitar, se isto finalmente non é un bar, senón unha sala de xogos ás portas dun cole, pois que non abra as súas portas. Estaremos atentos aquí no Termómetro.